Quedan 2 días, 3 días de campaña electoral, 1 día de reflexión y o domingo votamos. E quero que en Vigo haxa unha movilización masiva de todos os que votaron o Partido Socialista o ano pasado. E quero pedir a todos os vigueses e viguesas, a todos os galegos e galegas que queren que Galicia progrese, que igual que votaron o Partido Socialista nas eleccións xerais, nas eleccións municipais do ano pasado, que este ano hai que ir votar, que Galicia vale a pena, que hai que gañar as eleccións, que non podemos dar ninguna batalla por perdida, porque somos máis, porque temos mellores ideas, porque hai que frear a dereita e a ultradereita, porque queremos respaldar ao goberno progresista de Pedro e porque Galicia é a nosa causa. Galicia é o noso motivo e haberá un presidente socialista en Galicia para retirar ao PP a Feijó de 11 anos oscuros da historia de Galicia. Moitas gracias, moita forza e a gañar.